facemos perder o bus case, Case. Bueno, mirade por aquí, porque temos dous botes con mel, un é máis escuro, outro é máis clariño, pero a simple vista non é doado distinguir, Rocío, cal é o mel de maior calidade. Sí. Ti vas así, danche este bote transparente, obviamente, non hai ninguna etiquetaxe, e moito cuidado, porque neste caso é verdade que a cor escura pode nos axudar, porque é un mel aquí galego, é un mel de Galicia, e sempre defendemos o noso mel é o de maior calidade, o outro máis clariño, xa che pode indicar que cuidado, que ollo, tamén hai mel galego moi clariño, que con iso só non imos a ningún sitio. Pero é verdade que hai moitos meles que están chegando a Galicia, a España, de moitas partes do mundo, que traen xarabes de frutosa, que traen resinas, traen absolutamente de todo, e isto fai que os apicultores galegos estean lanzando un SOS e están dicindo que os meles que veñen de fora están sendo a súa ruína total, Bueno, tamén porque os vemos así e podemos diferencialos, pero se nos dan un bote só, pois nos cremos que é mel de verdade. Un mel de verdade por menos de 2 euros igual non é tanto mel, que é o que podemos atopar que nos venden, porque vende fora, ou que nos venden nos supermercados. Os produtores locais xa din que eles por menos de 10 euros non venden mel bo. E iso é unha problemática, porque vense completamente acurralados. Hoxe imos a saber distinguir cal é o mel bo do que non é mel nin é nada. Por iso marchamos a Lalín cun apicultor, Antonio. Hoxe é a proba definitiva, imos a saber todos nas casas que mel temos que escoller cando vayamos mercalo, non? E ademais non é tan fácil, efectivamente, estamos aquí nas colmeas de David Liñares, que ten a súa empresa de Liñares, mel 100% galego, pero é verdade que estamos cada vez máis invadidos por eses meles, David, de baixa calidade. Temos aquí dous botes, un é o teu e outro é o de baixa calidade que podemos atopar nun supermercado. Nun supermercado, cal é máis fácil de atopar? Pois a verdade é que estamos bastante en dificultade de condicións porque hai moito máis mel do que ven da fora, de outros países, incluso creo que sobre un 50-60% máis de meles en determinados supermercados de fora que os daqui. Se intentamos ir polo ollo, imos coller este o mel de David, que é indicación xeográfica protexida e ademais artesanía alimentaria, e deslle ver a cor, e a simple vista non é tan fácil diferencialo pro ollo inexperto, David? Non, é complicado, de feito, isto que estamos facendo no supermercado, obviamente non che van deixar facer tampouco. Non podes facer, claro. Pero, bueno, as meles estas suelen ser máis líquidas, as meles artesanales suelen ser un pouco máis densas, pero, bueno, si visualmente é moi complicado. É complicado. Hoxe, ao longo da hora galega, imos dar todas as claves para saber diferencialo. Por certo, o teu mel canto vale? Sobre 11, 12, 13 euros, depende do sitio. Este mel de supermercado, 4,45. Despois damos todas as claves para diferenciar os meles. Bueno, hoxe poñemos o mel a exame, Vamos a ver, cando estedes ante un mel, que saibades cal é bo e cal non é nin mel nin nada. Atentos sobre todo, cando vos vendan un mel moi barato, eso igual mel non é de todo. Dou-vos un consello, mirade sempre por aquela etiqueta que poña mel de Galicia. Aí non hai dúbidas. Pero é verdad que veñen moitos meles de fora, pouco das e menos levas, que di o refraneiro. Imos en directo a Talalín porque, Antonio, efectivamente, os prezos moi baixos, pero a calidade tamén, e os apicultores galegos falan de competencia desleal. Andas moi ben encaminhado, Espiño, efectivamente. Nos seguimos aquí con David Liñares, da empresa de Liñares, un mel 100% galego. Dicía Espiño que un truco seguramente teña que ser mirar a etiqueta, non? Para poder diferenciar un mel 100% galego de alta calidade, que é o que víamos antes, dun mel de supermercado, que é dos que máis abundan, de baixa calidade, pola cor non é fácil diferencialo pro ollo inexperto, pero pola etiqueta sí que podemos sacar moita información, non? Que podemos sacar? Bueno, a etiqueta é a parte do envase que máis información nos dá. Bueno, aquí teríamos os principales datos que teñen que levar, que serían principalmente o que sería o tema do peso, para saber a cantidade que nos imos mercar, a persona que envase os datos da empresa ou da persona que fai o envasado, os registros sanitarios é o caso, porque, bueno, en Galicia podese envasar mediante registro sanitario ou regasa, despois o lote, que vai normalmente suele ir no fondo ou nos laterales, que iso que nos indica é a procedencia dese mel, a parte do país de orixe. Aquí aparece o país de orixe. Vemos que aquí é 100% España, collemos o mel de baixa calidade e vemos aquí que pon España, Argentina, Uruguai e Cuba. Non pon a porcentaxe.
Si, iso foi unhas das cousas que se intentou loitar para que aparecera a porcentaxe. En teoría, teñen que aparecer según orden de porcentaxe de maior a menor, pero, bueno, non sabemos... Por exemplo, noutro mel que temos de baixa calidade, aquí pon Ucraína e Chile. Ni sequera aparece España neste mel, non? Polo prezo, por exemplo, podemos sacar información. O teu mel, dicíamos antes, vale sobre 12-13 euros. Este mel custounos uns 4,45. Bueno, pois 4,45, aí temos que botar unha conta que é sencilla. Deses 4,45, máis ou menos o supermercado levaríase sobre un 20-25%. A persona que importa ese mel deses países que estuvemos vendo na etiqueta, outro 20-25%. Estamos no 50%, tiñemos 4,45 menos un 50%, son 2,25. Poñe máis ou menos a etiqueta ao bote, ao final quedaríamos o quilo de mel en 1,90 €, 2 euros. É posible facer mel de alta calidade con 1,90 € ou 2 euros? No, aquí... É imposible. Polo sabor, pódese diferenciar, que estamos quedando sen tempo, pero polo sabor? Polo sabor é unha complicado, que falábamos antes, porque normalmente utilizan os meles de aquí para misturar, para darlle ese sabor que sea moi parecido aos meles de aquí, entonces é complicado, bueno, pues diferenciar por tema de sabor. E as propiedades son as mesmas? No, propiedades nada parecido. Nós aquí os meles de aquí ao final son meles de flores, son meles de montaña, levan flores silvestres, entonces aquí as propiedades dos meles son moi boas, e estes meles industriales ao final o que non teñen son propiedades. Imos falar un truco antes de acabar, que hai un truco que se botamos mel nun vaso de auga podemos ver a diferencia, intentámoslo. Ímolo intentar. Este o mel de peor calidade, podes ir botando o mel de alta calidade nun vaso de auga. Apreciamos diferencia? En teoría, o de baixa calidade tense que disolver mellor. Eu creo que algo se ve, que aí quedan máis os surcos, Ti que opinas, David? Sí, bueno, se disolvese un pouco máis, pero... Imos deixar aquí a conexión, compañeiros, hai moitos trucos, pero o fundamental é ver a etiqueta, quedamos sin tempo, pero cada vez é máis difícil que os apicultores poidades sobrevivir. Se estás facendo complicado, está. Devolvemos conexión aquí, compañeiros.